Eu quero agradecerlle a todos os que están aquí acompañándome nesta comparecencia e os que non poden porque siguen traballando aí dentro do Cecopi todo o traballo que fixeron durante todos estes días. Por lo tanto, moitísimas gracias á Unidade Militar de Emerxencias, imprescindible dende o primeiro momento e absolutamente profesional, como sempre. Hoxe tivemos que lamentar e agardamos que se resolva felizmente un accidente con feridos graves de la Unidade Militar de Emerxencias, trasladados un deles polo menos aquí está no Hospital de Ourense e ogallá que todo se resolva felizmente. Moitísimas gracias. Gracias, por suposto, ás unidades do Exército que nos acompañaron tamén. Decíamos que iban a desenvolver un labor fundamental e o están facendo tanto os destacamentos da Brilat que se desplazaron aquí, da Bripac, todo o apoio que recibimos do Ministerio de Defensa e das unidades militares que estiveron apoiando moitísimas gracias tamén. Gracias, por suposto, á Guardia Civil, comentaba ahora co Tenente Coronel, todo o despliegue que fixeron todas as patrullas, todo ese labor fundamental nos momentos en que era necesario mover a poboación, tomar decisións moi rápidas, nada fáciles de executar, imprescindibles, a presencia e a profesionalidade da Guardia Civil foi absolutamente fundamental e, ademais, ese labor que están facendo con persoal destacado neste edificio de investigación, o que decimos, o que digo sempre, respecto dos incendiarios. Un labor profesional que eu, como lle digo, sempre o que vexo, ogallá que poida dar froito canto antes e que as persoas que queiman o monte, que provocan incendios forestais, que sepan que están sendo investigados por magníficos profesionais. Grazas tamén á Protección Civil, tanto á Protección Civil da Delegación do Goberno como a todos eses centos de voluntarios os que intentamos coidar, dotar de material, pero que sempre decimos que o mellor son eles mesmos e que durante estes días fixeron un labor fundamental en apoio das forzas e corpos de seguridade, pois en todo o que había que facer respecto á poboación, apoio dos servizos de extinción, bueno, todo o que é necesario e que eles fixeron magníficamente. Gracias ao persoal tamén da Xunta de Galicia, tanto o de emerxencias, con varios representantes no CECOPI que se ocuparon de todo o que ten que ver con alertas, con xestión de situacións moi difíciles, con facilitarlle, en definitiva, o labor aos que tiñan que dedicarse a extinguir os incendios en unha situación tamén moitas veces límite, que eu creo que fixeron, como sempre, cunha magnífica profesionalidade en contacto tamén coa central do 112. Gracias tamén, por suposto, a Policía Autonómica, con todos os efectivos desplegados na provincia de Ourense, e que tamén fixeron, xunto coa Guardia Civil, un traballo fundamental e tamén na parte que se refire á investigación dos incendiarios. E gracias tamén, por suposto, á Diputación polos medios que puso a disposición do Servicio de Extinción da Xunta de Galicia e tamén gracias anticipadas polo que vai seguir facendo agora á hora da reconstrucción nesta provincia, que tamén vai ser a súa intervención, a súa implicación fundamental. E agradecendo tamén, por suposto, os servicios de extinción, tanto o máximo responsable en Galicia, que pasou moitos días aquí, con moitas ocasións con moi poucas horas de sono, ese, eu lle dicía, se notaba moitas veces, levaba, como creo que como casi todo o mundo, no?, reflexado na cara o que foron estes días, e, por suposto, a todas as persoas que estiveron da Xunta de Galicia a pé de incendio, traballando para extinguilos e traballando para que eses incendios tremendos, estes incendios de sexta xeración dos que vimos falando estes días, non provocaran todavía moitos máis danos dos que xa provocaron, sobre todo, toquemos madeira, que poidamos sair de este episodio sin lamentar víctimas mortais, e ogallá que esto siga sendo así. E creo que todo eso está reflexado na persona de Sandra, que acaba de falar, acaba de recibir un aplauso dos seus propios compañeiros aí dentro, de todos os que a vimos traballar, ocuparse, centralizar. Decisións que eran moi complicadas nunha situación que por moito entrenamento que teñas, por moita experiencia, nunca pensas que te vai tocar, e estou seguro que está desexando que nunca máis lle toque, pero que lle tocou esta vez e o fixo cunha enorme profesionalidade. Eu non a coñecía, coñecina bastante durante estes días que nos vimos moitísimas veces e cada día me sorprendiu un pouco máis e sempre para ben e, polo tanto, se hai que, con todos os que están aquí, cos que están dentro, cos que están no monte traballando, hai miles de persoas que o deron todo, pero si hai que encarnarlo todo nunha cara, nunha persona que resuma todo o esforzo que se fixo e a enorme profesionalidade dos mellores equipos de extinción de España, e o direi as veces que faga falta, esa persoa é Sandra, eu llo quería agradecer hoxe personalmente outra vez. Hoxe, e creo que non me esquezo, bueno, os que están aquí, insisto, e todos os que non poden estar, pero que traballaron e siguen traballando. Hoxe levantamos a situación dúas na provincia de Ourense, que se declarou, é unha declaración excepcional que hubo que facer, xa parece que pasou un montón de tempo, pero foi o martes 12 de agosto, cando ante a situación que estaban tomando os incendios e todo ante as previsións do que estaba por vir, tomamos esa situación, esa decisión excepcional, sabendo o coste e o que supoñía e o que iba a implicar a partir dese momento. Creo que foi a decisión axeitada e a que permitiu facer todas as cousas que hubo que facer durante estes días e tomar todas as decisións que se tiveron, que se tomaron. Estábamos desexando levantar esta situación 2, pero lóxicamente porque eso implicaba que as cousas estaban mellorando. Afortunadamente, e como digo sempre, sin baixar a guardia, as cousas melloraron gracias ao traballo destes centos, miles de profesionais, e, polo tanto, hoxe, na súa reunión da mañán, o CECOPI tomou a decisión de levantar a situación 2 respecto dos incendios de Ourense, co cal, neste momento, en Galicia, si os datos de hai media hora son correctos, solo temos no incendio de Pobra de Brollón, que empezou no día de onte, declarada a situación 2. O resto, hai tres incendios activos agora mesmo. Chegamos a ter 10, 11 incendios. Sí, incluso algún máis 12 casi. O 12 algún día, recordarán vostedes igual que nós, e polo tanto esta situación sigue sendo de traballar, de moita concentración e moita dedicación, pero lóxicamente nin a situación nin as perspectivas que veñen estes días, ogallá que se parezca moi pouco ao que tivemos durante todo este tempo. Por lo tanto, hoxe é un día de agradecementos. A tempada de incendios, por desgracia, non terminou. Agora esperemos que a meteoroloxía nos dé unha pequena tregua, pero sabemos todavía que quedan moitos días complicados, ogallá que non como estes que acabamos de pasar, e polo tanto todo operativo e todo o que hai que ter en marcha e alerta, por suposto, continuará. Eu desexo canto antes, onte había unha nova detención no Concello de Arbo, esta mañá me parece que se producía unha no Concello de Melide, creo, e ogallá que as investigacións prosigan, e ogallá que si se pode determinar culpabilidades, os responsables sexan detidos, postos a disposición da xustiza, e si se demostra que eran culpables, que caiga sobre eles, como vimos dicindo estes días, todo o peso da lei e que sirva como aviso a presuntos ou a xente que este pensando en facer o que eles fixeron, que poden pagar as consecuencias que ogallá si son culpables paguen. Toca ahora a fase de axuda ás persoas damnificadas. Hoxe mesmo celebraba o Consello de Ministros un consello sobre este tema e eu volvo a decir, confío en que os compromisos adquiridos aquí na visita do presidente do goberno, que eu volvo a agradecerlle, sobre todo si se traduce en cumprimento deses compromisos, que agardo que sí, terá a continuidade coa que aquí mesmo na cidade de Ourense celebraremos o venres Xunta de Galicia Consello Extraordinario tamén para aprobar as nosas axudas que se publicarán de xeito inmediato o sábado xa, se é posible, para que os damnificados xa poidan empezar a facer as súas solicitudes e comenzar a recibir as axudas canto antes. Isto é o seguinte que temos que facer e temos que facer rápido. E despois estará a mirada a máis, iba a decir, a medio prazo, casi ten que ser tamén inmediato, e tamén despois coa perspectiva de facer as cousas cun pouco máis de tempo, Analizar todo aquelo que se pode mellorar en materia de prevención, en materia de ordenación, en materia de reforzo dos servicios de extinción. Creo que destes días sacamos experiencias todos, non só as administracións, creo que os cidadáns tamén, os propietarios de parcelas tamén, en definitiva, todo o mundo, que espero que aproveitemos para, si chega unha estación como esta outra vez, que agardo que non, nos colla aínda mellor preparados. Sempre se pode estar mellor preparados, sempre se pode facer mellor, pero sinceiramente creo que os profesionales que hoxe me rodean fixérono francamente ben e eu queríamos facer este acto público de levantamento desta estación, sobre todo como homenaxe ao traballo que fixeron e que se coñeza, que Galicia coñeza e toda España coñeza que aquí hai magníficos profesionais que estiveron á altura nunha situación moi complicada. Moitísimas gracias. Bueno, eu falei bastante co presidente Núñez Feijóo durante todos estes días, estuvo aquí un día, falamos continuamente, el foi presidente da Xunta de Galicia, por lo tanto, xa tivo que pasar algunhas crisis incendiarias e sabía perfectamente do que estábamos falando e o que se podía facer. Por lo tanto, tivemos ocasión de intercambiar moitas impresións e o que vin onte polas medidas que anunciaron e que, bueno, moitas das cousas que falamos e moitas das cousas que eu creo que vou facer estaban nesas medidas. Por lo tanto, adiante. Eu creo que vou que haxa propostas, algunhas se poderán levar adiante, ademais, ahora mesmo non é a súa responsabilidade facelo, pero eu creo que está ben facer este tipo de propostas coa intención de mellorar, e eu creo que hai algunhas, por exemplo, todo o que ten que ver cos incendiarios, algunha máis, que sería moi conveniente, goberne quen goberne, que se leven adiante. Bueno, eu sí, escoitei onte ao presidente de Asturias falar diso. A mí todo o que sea mellorar e cooperar entre nós, somos fronteirizos. Tivemos incendios que viñeron de outras comunidades autónomas, algúns pasaron, polo tanto, toda esta coordinación está ben, é unha demostración máis de que isto non é solo unha cuestión dun territorio concreto no que se produce o incendio, é moito máis global. Nós por eso pedíamos a implicación de todas as administracións. Non sei exactamente que ten pensado o presidente de Asturias, pero, bueno, primeiro que xa temos unha relación moi intensa en moitas cousas, e falar destes temas a mí non me parece mal, por suposto. Bueno, ya un pouco lo contesté antes. Los que lo hacían de buena fe, todo el respeto, los que lo hacían como siempre, simplemente vuelven de sus vacaciones o interrumpen sus vacaciones para hacer la política de corto alcance de siempre, pues se califican por sí mismos, sinceramente. É o que están facendo estos días, precisamente, persoal da Xunta, da Axencia Galega de Emerxencias, que é a que ten que facer a primeira valoración, que é o que nos leva a convocar as axudas sobre esa base obxectiva, e intentaremos a ter unha aproximación de número de vivendas, incluso estamos falando tamén cos concellos, que son os que mellor coñecen as situacións, cales están habitadas habitualmente, cales non, en que estado estaban antes dos incendios. Lóxicamente, o venres non imos ter un diagnóstico exacto, pero intentaremos que se achegue o máximo posible e, por suposto, trasladar a valoración que teñamos para xa ter unha... Isto xa pasou noutras convocatorias das axudas, en ocasión de outros incendios, para ter unha valoración máis exacta terá que pasar un pouco de tempo máis, aportar valoracións periciais, pero para ter unha primeira idea, o venres sí que espero tela, ese traballo de campo se está facendo agora mesmo. Recordemos todavía que hai incendios activos, xa solo hai tres, pero todavía hai incendios que están estabilizados e controlados, aínda non extinguidos, e polo tanto todo eso dificulta estes traballos. Tanto, unha aproximación exacta o venres non imos tela, unha aproximada sí.